O vicepresidente da Deputación ofreceu un almorzo informativo para falar da actualidade do último semestre do 2017. Mosquera afirmou que no mes de novembro os debates internos do PSDG-PSOE causaron certas disfuncións no goberno da Deputación. Ao final non repercuteu, pero casi, sobre todo nos últimos estertores, digamos, falemos de novembro, por aí, pois sí que houve, digamos, a dinámica propia do proceso interno do PSOE, sí que creou, casi creou, afortunadamente superado, totalmente superado, algunha disfunción, sobre todo por estar ocupados, máis preocupados, digamos, polos procesos internos que en algúns aspectos da Diputación dos que había que votar máis. Mosquera tamén falou da oposición, da que dixo que non estaba nada centrada nos temas propios da Deputación e incluso chegou a afirmar que, sorprendentemente, o discurso do Grupo Mixto da Marea se estaba achegando bastante ao do Partido Popular. O discurso, que esta sí que é a gran novedade, o discurso da Marea estáse aproximando do PP dunha maneira sorprendente, absolutamente sorprendente, e non creo que sea polo representante que ten a Marea aí, senón polo que lle están mandando de outras zonas ou comarcas, pero con as preocupacións, En relación á comarcalización do Parque de Bombeiros, Mosquera foi claro. O vicepresidente considera que é un asunto do que se está falando moito, pero ten moi claro que a Xunta de Galicia non vai a facer nada por dita comarcalización. Non hai ningunha vontade por parte da Xunta de facer nada cos bombeiros. Non o dixeron expresamente o presidente, mais o señor Rueda, cando estuven ali ca vicepresidenta, Miseu, na entrevista. Nada, máis que liala. En relación ao plan Revitaliza, Mosquera dixo que está sendo un éxito, con 36 concellos adheridos ao sistema de compostaxe. Sobre este asunto, o vicepresidente indicou que o compromiso dos gobernos locais é tratar o 75% dos residuos orgánicos mediante aproveitamentos naturais durante os vindeiros 4 anos. Ti unha sentencia podes perder ou ganar, hai discusión, isto non, isto está claro, hai sentencias, claro que hai.